O alcalde de Noia mantivo xa unha xuntanza coa conselleira de Política Social para analizar a viabilidade do centro de día da Chaínza a raíz da modificación da normativa de construción en zonas potencialmente inundables tras a Dina de Valencia. A zona non está exposta ao cauce dun río, posto que só atravesa un pequeno regato sen risco de desbordamento. Maior problema plantexaría o crecemento das mareas que produce o asolagamento da superficie. Por unha banda, esa non é unha zona exposta a un cauce dun río onde exista un risco de inundación como consecuencia do desbordamento dese río, porque é un regato de escasa entidade. Por outra banda, é unha zona en que en situación de mareas vivas pois sí que se produce digamos o solagamento de esa superficie, pero nun marxen moi curto, con un crecemento de aproximadamente unha lámina de auga de 10 centímetros sobre a rasante do terreo, e tendo en conta que eso se dá en situacións de mareas vivas fundamentalmente a finais de agosto ou en algún outro período que se dá a consecuencia ou a coincidencia de situación de mareas vivas con unha pluviometría elevada. O proxecto do futuro inmoble contempla un recrecido duns 50 centímetros con respecto ao actual rasante, co que quedaría garantida a seguridade nos casos de mareas vivas ou preamar, tal e como acontece no albergue xa construído na parcela. Aínda así, o Concello de Noia seguirá a demandar os informes oportunos para garantir a viabilidade do proxecto ou buscar un emprazamento alternativo para este servizo que consideran prioritario e imprescindible. O proxecto de actuación que se pretende levar a cabo neses edificios supón un recrecido, e xa así o contempla o propio proxecto, un recrecido de 50 centímetros con respecto á rasante actual, co cual en todo momento quedaría, digamos, exento ou liberado de esa posible lámina de auga que pudera darse en situacións de marea viva, co cual tanto os accesos como o propio edificio estarían salvagardados en ese senso. O propio edificio do albergue está construído e xa se comprobou que en situación de pleamar e de mareas vivas non lle afecta, o sea, non hai porque está nunha rasante elevada sobre esa zona de crecemento e, por tanto, unha vez que teñamos digamos, todas esas conclusións, pois tomaremos a decisión de seguir con ese investimento previsto nesa zona ou, se non procedese por calquer motivo, pois estudiar unha ubicación alternativa.